Interesámonos agora polo caso dunha muller conductora de autobús que reclama volver ao seu antigo posto de traballo logo de reincorporarse a súa empresa despois dunha baixa maternal. Que sucedeu realmente? Mari Pereira, bos días. Moi bos días. Imos de preguntar a Nélida Pisco, que así se chama esta muller que quere volver a conducir, pero a que a súa empresa parece que non lle dá traballo. Teñena de retén, non? Nélida, moi bos días. Bos días, sí. Así estamos, aquí pasando as horas pola mañán de retén sin traballo efectivo. É dicir, que non fai absolutamente nada, simplemente está agardando nas instalacións da empresa. Sí, estou paseando e pasando as horas. Vostede ten contrato indefinido nesa empresa, Autobuses de Calo. Sí, teño contrato indefinido. Sí, levo traballando aquí 4 anos. 4 anos. Por certo, esta mañá intentamos poñernos en contacto coa empresa para ter tamén a súa opinión, pero nos foi imposible contactar con eles. No, de feito estou eu sola. Neste intre non hai ninguén por aquí, supoño que habería orden de non haber ninguén por aquí e os teléfonos non son atendidos, pero bueno, desde que eu me incorporei a traballar da baixa, pois están sucedendo cousas así raras, non atenden o teléfono, supoño que será un pouco por eso, para non ter que dar explicacións. Comecei a traballar en Autobuses de Calo como conductora no ano 96. O meu recorrido por Autobuses de Calo foi moi bonito. De feito, pois tiña moi boa relación cos meus compañeros de traballo, co xefe, mismo era, pois, por así decirlo, a imaxe da empresa. Cando había que promocionar a tarxeta metropolitana, pois levei aos conselleiros, ben, todo era maravilloso hasta que me quedei embarazada e, por desgracia, ese embarazo non foi adiante e aí, pois, xa sentín un pouco de presión por parte da empresa. A miña nena foi prematura, antes de todo eso estuvo ingresada na incubadora 1 mes e 23 días, entón a Seguridade Social aumentou ese tempo de baixa maternal e cando me incorporo veño a comunicarlle que non me vou incorporar o 22 de julio, senón que me incorporo o 29 de septiembre. Automáticamente eles pois me din que aproveite todo o que teña que aproveitar, que eu aquí non volvo a traballar máis. Entón, pois, efectivamente, cando me incorporo, pois encontrome un montón de trabas. Quero mire para onde non o sei. Cégame os ollos. Eles dixeron que non tiña dereito a nada, e que non iba a ter reducción de xornada nin de nada. Entón, pois non me vin máis que forzada a pedir o que son os meus dereitos, pois no xulgado. O que vimos foi que, por unha banda, dábase que a empresa estaba nunha situación totalmente negativa e de estar aberta a algún tipo de negociación de ningunha das maneiras, non? E por outro, unha compañeira, Nelly, que tiña a convicción clarísima de que ela iba a dar a batalla por ser mai e por seguir sendo traballadora, non? Que era unha opción que lle negaba a empresa. Pois entrei nunha crisis moi grande de ansiedade pensando que a nena non iba a comer nin ás 5 da tarde, nin ás 8, nin ás 11 da noite. Entón, automáticamente me fun ao médico de cabeceira e dixenlle, mira, temos que buscar unha solución para isto. E ela me dixo, independentemente de que a nena haxa unha solución de leite, de que ti podas sacar o leite e o leven, ti non podes conducir así, ti non estás apta para levar vidas nas túas mans. Entón, ela considerou que debería de ter unha baixa. De feito, estuve a tratamento pola ansiedade durante 2 meses.
estiveron a intemperie, pecharon as oficinas, nevaba, fai 2 anos, polo mes de febreiro caiu unha gran nevada e eu aguantei ali fora, e nada, así pasaba as horas no meu coche e esperando a que pasara o horario. Prohibironlle aos meus compañeros falar comigo, de feito houve un despido, un dos compañeros que se levaba moi ben comigo despediron alegando que tiña que darme traballo a min, pero por atrás a él lle comentaron que eso non era certo, que o motivo do despido era porque se levaba ben comigo. E cando viron que eu aguantaba o tirón e que non iba a ceder na miña posición na que estaba, que era reclamando o que era meu e loitando por ter a miña pequena e por poder coidar a miña nena, pois decidiron botarme á calle. Nélida, moi bons días. Bos días. Bueno, tes unha historia laboral moi complicada que hoxe queres facer pública. Explícanos un pouco que é o que che pasou. Pois bueno, pois o que pasou é que simplemente polo feito de ser nai, pois estou discriminada laboralmente. Bueno, pois que a pesar de que era un conflito que a parte legal podíamos pensar que estaba, non vou dicir fácil, pero sí que tiñamos en principio todo do noso favor para que as sentencias as foramos gañando, ben fora o tema da reducción de xornada, como despois mesmo da nulidade, a concreción horaria e demais. Sin embargo, era un problema de como si se iba a volver a traballar. Eso era o fundamental, porque a empresa podía directamente non cumplir as sentencias e nós teríamos que optar simplemente por pedir a resolución a rescisión de contrato e non houve posibilidade de ningún tipo de negociación coa empresa nese sentido. Entonces, pois, foi cando se fixeron bastantes concentracións, tanto diante da administración como nas paradas, como en sitios dos concellos. Houve reunións con algún alcalde, algún outro negouse, como o caso do alcalde de Ames, negouse a reunirse con nós. Neli nos pon en primeiro plano hasta onde unha empresa e a propia sociedade representada pola maioría das súas institucións é quen de darlle a espalda a unha traballadora que quere ser nai e a propia legislación que promulga. Vivimos durante todo este tempo sucesivos ataques por parte da empresa para que algo que está recollido na legislación, como é o dereito a ser nai e traballar, non se cumplise, non se fixese realidade no caso de Neli, e por todos os medios intentasen poñela fora da empresa. A Secretaría da Muller solicitou reunión coa Secretaría Xeral de Igualdade, que amablemente nos contestou que a cousa non iba con esa Dirección Xeral e que faláramos directamente con Traballo. Eu en ningún momento quixen que fora improcedente porque sí, porque vale a pena loitar, porque temos que loitar. Non nos podemos deixar asoballar por ser nais, non queda outra. Miña nai, cando estuvo en París, estuvo moito mellor que eu aquí, hoxe en día, e fai 40 anos que ela estuvo en París. Ela disfrutaba dos dereitos que a súa filla hoxe, pois, os ten moi lonxe. O día 3 de xaneiro conseguimos finalmente a readmisión, non sin problemas, xa que a readmisión se tiña que ter producido un mes antes e ese día temos un conflito bastante gordo ali na propia nave da empresa, xa que a empresa se nega a dar traballo efectivo a Nélida. Fomos unha serie de compañeiros con ela e, bueno, ali houve intentos de agresións, de atropelo mesmo, e non foi posible, non?
ese mesmo día comunicanlle unhas vacacións dun mes, e nese mes é un pouco en donde sí que a empresa se dá conta de que non lle queda máis opción que readmitir a traballadora, e finalmente, pois o día de 3, como decía antes, prodúcese a reincorporación definitiva de Nelly ao posto de traballo. Dende o primeiro momento na central sindical o tivemos claro e dende o primeiro momento estivemos respaldando a loita de Nelly, pero tamén hai outra cuestión tamén a significar, e é que esta batalla, si se está ganando, se Nelly, como ben di ela, voltou a conducir un autobús verde, volveu a conducir un autobús de calo, tamén é pola propia perseverancia, pola propia insistencia e pola propia convicción de Nelly en que o que a ela lle está a acontecer non só está a ocurrir a nivel personal, sino que vai a servir precisamente para reivindicar o dereito de todas as mulleres, pero fundamentalmente das mulleres, nun mundo como é o transporte, fundamentalmente masculinizado e dende logo que moi machista, está tamén a servir, repito, para que todas as mulleres consigan que o que está nos papéis deixe de ser como se soe decir, negro sobre blanco e se convirte en realidade. O fundamental foi a capacidade de aguante e de resistencia que tivo Nelly. É dicir, isto sería impensable se ela non tuvera aguantado. Estamos falando desde que se inicia de 2 anos e de un último ano, sobre todo, moi duro, coa incertidume de si se volvería ou non se volvería a traballar, donde se lle estaba desprestixando entre os compañeiros de sector, donde inicialmente pois, foi unha loita que concitou moitos apoios, pero hasta chegou un momento en que houbo quen desde o propio sector casi pedía que xa se aguantara abondo, pois que había que deixalo, non? Sin embargo, ela en ningún momento se plantexou a posibilidade de deixalo e de aceptar unha cantidade ou aceptar unha saída que fora diferente a de conseguir o seu posto de traballo, e iso para min é a clave. Iso foi a clave que levou a que nestes momentos estea a cousa, xa digo, sin que sexa perfecta, pois en vías de solución e novamente traballando en autobuses de Cal. O que si está claro é que o que che dá coraxe e forza para levar todo isto adiante é ver a túa nena, porque ves que tes unha filla, unha muller, xa non un fillo, senón que é unha nena, e que ves que nos tempos nos que estamos dá igual que seas traballadora, importa que foches nai, entón que iso é unha carga para a empresa. No, hasta ese momento todo era maravilloso. Entón, digamos que o que che fai ser fuerte é ver que estás luchando para cambiar algo, para que, polo menos, decir a miña nena que o día de mañá non se atope co que eu me atopei hoxe. E, sobre todo, pois o feito de decir, si teño os dereitos como traballadora para poder disfrutar da miña filla, por que non vou a disfrutar e máis a compaxinar o meu traballo?